Estamos no Colexio de Fonseca, que acolle a quinta exposición que a Universidade de Santiago adica a Ramón del Valle-Inclán. Esta exposición ten unha singularidade, ten dúas realmente singularidades. A primeira, que non responde a unha efeméride concreta, por tanto, é simplemente honrar ao escritor galego polos seus méritos. E a segunda é que permite ao visitante, tal como está diseñada a exposición, entrar polo ollo dunha pechadura, de alguna maneira colocarse como unha especie de voyeur. Nesta exposición o que se expón por primeira vez é todo o patrimonio artístico ou unha gran parte do patrimonio artístico de Ramón del Valle-Inclán. Un patrimonio que acollía na súa propia casa, no seu propio domicilio, e contén esculturas, pinturas, caricaturas, retratos e, ademais, outros obxectos que chamamos obxectos de culto, porque co tempo, efectivamente, adquiriron esa categoría. Esta exposición organízase en 5 seccións para intentar manter, por unha parte, unha certa división, unha certa separación entre unhas partes e outras, pero mantendo a coherencia expositiva que nos pretendemos. No momento que pensamos como organizar un discurso que sea lóxico, que sea coherente e que, por tanto, o público efectivamente perciba desde o primeiro momento que non é casual a disposición desta exposición, sino que responde a un criterio concreto. É un criterio estético, basicamente, pero non era suficiente para nós ese percorrido estético, sino que quixemos que estivera apoiado nunha documentación, concretamente, que, de alguna maneira, dialogara constantemente ca parte gráfica e iconográfica. La exposición la hemos estructurado teniendo en cuenta párrafos de la lámpara maravillosa de Valle. Y hemos visto las obras que Valle había ido coleccionando a lo largo de su vida, que nos sirven de trasfondo de sus propias poéticas. Empezamos con un cuadro gótico en donde vemos que debemos de ir más allá de las apariencias, como Valle nos dice. En ese cuadro tenemos, por una parte, la utilización de una luz que no es una luz de apariencias, sino que es una luz simbólica. Luego tenemos una escultura que es una copia de una obra que hoy en día sabemos que es del Verrocchio, La Dama del Ramillete, pero que en tiempo se pensaba que era de Leonardo. En Valle, en la lámpara maravillosa, precisamente nos lleva a ese mundo pre-rafaelista, tanto de Rafael como el propio Leonardo, como el non plus ultra de una estética. Lo que nos importa en el siguiente paso es el problema del estilo. Valle se convierte en un hombre totalmente preocupado por crear un estilo. Y en este sentido tenemos una obra de Castelao totalmente inédita, que es un Castelao antes de Castelao, es un Castelao sin estilo. Y frente a ese Castelao sin estilo encontramos la plasmación de la emoción en una serie de paisajes, que es lo mismo que está buscando Valle, en que la emoción se convierte en el motor de su obra. Y a partir de aquí entraríamos en la gran discusión de todos estos, que es la España negra, la España blanca. Valle ataca profundamente a Sorolla porque le falta emoción, porque tiene demasiado oficio. Contra eso tenemos la búsqueda de una pintura simbólica. Valle da el cambio total en el estilo, introduce el esperpento, y eso lo vemos a través de una obra de Souto, en que se cosifican las personas como si fuesen marionetas, como lo hace el propio Valle. Luego estaría la construcción del personaje, en donde utilizamos las caricaturas. En ese momento tenemos un primer retrato de Valle, jovencito. Es un Valle de cuando estaba aquí casi estudiando en Santiago. Tiene un carácter de niño pijo, compostelano. Y luego esa construcción del personaje. Primero Baroja nos lo pinta como si fuese un romántico. Oroz le da un carácter de pintura social, como si fuese un Tolstoy o un Curros Enríquez. Luego lo convierte en un flaner
el paseante por París que busca a las personas. Y finalmente Juan Luis nos lo presenta como un apóstol de una nueva religión. Nesta mesma sección, ademais de caricaturas e retratos de Valle, hai retratos literarios. Retratos que fixeron, pois, por exemplo, hai un autorretrato que foi o que deu pé tamén a esa máscara valleinclaniana que todo o mundo recoñece. Por outra parte, hai un primeiro retrato de Josefina Blanco, a súa muller, que entón non o era, un retrato de Antonio Machado, un retrato literario igualmente de Gómez de la Serna, que é unha greguería maravillosa na súa brevidade, na súa capacidade de síntese. Rubén Darío ten un soneto igualmente magnífico, de xeito que eses retratos literarios dan unha imaxe de Valle Inclán, é dicir, un Valle Inclán visto por que como o veían os demais. Na Biblioteca Xeral da Universidade está depositada a Biblioteca de Ramón del Valle Inclán, tamén os seus manuscritos. Nesta exposición, Valle Inclán íntimo, non deberían faltar obxectos dun carácter tan íntimo como son as adicatorias autógrafas adicadas, neste caso, por 30 autores e autoras de orixen galego. As autoras son Sofía Casanova e Emilia Pardo Bazán. Pero atoparemos tamén outros libros adicados por eminentes literatos vencellados ao regionalismo ou vencellados ao Grupo Nós, incluso dun lonsano familiar de Ramón del Valle Inclán como era Álvaro Cunqueiro. Hai unha característica destas adicatorias. Canto maior é a relación do autor con Valle Inclán, por exemplo, Cabanillas, máis cativa, máis escueta é a adicatoria. Canto máis lonsana é a relación con Ramón del Valle Inclán, tanto por idade ou por corrente literaria ou por outros motivos, a adicatoria é máis, digamos, ditirámbica, máis longa, máis admirativa al gran maestro, al gran rei das letras españolas, o gran galego, etc., etc. Forma parte da terceira sección o atuendo de Valle Inclán, que contribúe a construir ese personaxe que tan singular que forma parte do imaginario popular. Dentro dese atuendo temos a capa de Valle Inclán, que todo o mundo recoñece inmediatamente, e despois hai uns obxectos moi curiosos porque hai un bastón con unha empuñadura de plata, hai igualmente unha maquila que verdadeiramente é moi descoñecida, é de orixen vasco. Valle Inclán levouna na Primeira Guerra Mundial cando foi reportero del periódico El Imparcial. Na Igrexa de Fonseca están ubicadas dúas da sección desta exposición: Vanitas e o rostro único da morte. Na primeira das seccións que acabo de citar, temos unha colección de elementos tipográficos que Ramón del Valle Inclán empregou na edición de algunhas das súas obras. Os elementos tipográficos que emprega Valle Inclán na edición das obras buscan converter o libro nun obxecto ornamental, nun obxecto único e perfectamente identificable, que ademais lle permitira reeditar as súas obras, digamos, sen necesidade de recurrir a outros elementos. Hai unha peza singular, que son as condecoracións e o diploma otorgado polo goberno polaco en 1932. Descoñecemos cal foi o motivo polo que foi declarado Gran Caballero da Orden da Polonia Liberada. Un par de lápices e un par de gomas e unha podadera que Valle Inclán utilizaba para escrever, pois normalmente escribía con lápis, para escrever os artigos que publicou na prensa madrileña e a novela que posteriormente foi impresa e editada tras a súa morte. A sección última, que é a quinta, adícase á morte, concretamente ao xesto último de Valle Inclán. Parte dunha idea exposta na Lámpara Maravillosa, que cando unha persona morre, adquire o seu auténtico xesto.
Quen visite a exposición terá ocasión de observar dúas pezas que nunca se expuseron antes ao público. Dúas obras do escultor cambadés Francisco Asorei. A mascariña mortuoria en bronce e a man en seso do autor de Romance de Lobos. Hai outra peza enormemente singular, que é o retrato de Valle Inclán morto dun dos outros grandes amigos galegos, o pintor Juan Luis López. Esta exposición ten a particularidade, a singularidade e a excepcionalidade, diría eu, de ser absolutamente inédita e ter aquí todo este patrimonio que cederon concretamente os herdeiros de Valle Inclán, tres dos seus netos, Fernando, Miguel e Javier de Valle Inclán Alsina, é un auténtico privilexio para a nosa universidade, pero para todo aquel que efectivamente ten a oportunidade de entrar na casa de Valle Inclán e de poder contemplar o que moi pouca xente contemplou de feito. De maneira que ese privilexio, esa posibilidade, pareceme que é unha invitación a todos os cidadáns a que veñen efectivamente a descubrir ese valle oculto que poucas persoas, máis que aqueles achegados a él, conocían verdadeiramente.